Temos un país maravilloso que está vendido, non? E que queren seguir vendendo. Mañán vai haber unha plataforma, a plataforma que os veciños crearon para protexer este espazo natural. Mañán vai ofrecer información desde as 11 da mañán ata as 8 da tarde a toda a persoa que se queira chegar á entrada da Palma en Baiona, non? Vai haber unha carpa informativa e ali poderedes vos achegar a informarvos e a cadar sinaturas. Todo isto antes de nada quería decir, porque non quero que se me olvide, porque eu non falo moito, pero a veces falo me pode subir a cabeza, No, un aplauso, por favor, para a plataforma que... Sempre digo que a nosa vontade máis que máis ilusión nos fai, é que ao final algo tan simple como que ao final do concerto digades, bueno, pois volvería a entrar outra vez, así que moi boa noite e ogalla disfrutedes do concerto.